Bueno, pois, bos días a todos e benvidos á rolda de prensa dos asuntos que acordamos esta mañán tras a celebración da Xunta de Goberno Provincial. Principiamos polo capítulo de colaboración, onde hoxe aprobamos a concesión dunha achega para a estación de inverno Manzaneda, Meisa, a proposta da Presidencia da Deputación Provincial. Trátase dunha achega total de 71.000 euros xa reflexada no Orzamento Xeral deste ano 2018 e que tamén aprobamos en pleno o 29 de setembro de 2017. Toda esta achega é para o campamento de iniciación ao esquí, como xa é coñecido o programa Esquiou da Deputación Provincial de Ourense, onde este ano xa chegamos a máis de 730 nenos e nenas da nosa provincia e onde pretendemos seguir ampliando este tipo de achegas, xa que creemos que é unha boa iniciativa para formar aos nosos pequenos neste deporte que, dende logo, podemos destacar coa estación de esquí que temos na provincia, podemos facer máis hincapé en promocionar este tipo de deporte. Xa pasando ao apartado de cultura, aprobamos unha achega a favor da Fundación Cultural Privada do Patronato de Otero Pedrallo, unha achega total de 40.000 euros para gastos de funcionamento desta entidade que ten a súa sede en Trasalba, no concello de Amoeiro, e onde se fai memoria do que foi patriarca das letras galegas a través de distintas actividades, seminarios que se realizan na súa propia sede en Trasalba. Tamén aprobamos unha achega de 30.000 euros para a Fundación Curros Enríquez, que ten a súa sede, como vostedes saben, no concello de Celanova. Esta achega será para a promoción e difusión do coñecemento da obra e vida de Manuel Curros Enríquez e tamén, entre outras cousas, campañas informativas nos distintos colexios desta provincia para o coñecemento da figura de Curros Enríquez e tamén actividades culturais, obradoiros e seminarios para este recoñecemento deste persoeiro. Por outra banda, temos no capítulo de cooperación a modificación do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios da Rede Viaria Provincial do exercicio 2018 relativa á obra municipal 27/POS 2018 no termo municipal de Ceñe, cun orzamento de 48.000 euros onde se vai a facer un cambio. Primeiro se iba a realizar a obra denominada saneamento e mellora dos accesos a Outeiro e Riobó e se vai a facer a mellora do acceso simplemente do Outeiro e Riobó. Por outra banda, tamén continuando no apartado de cooperación, temos unha achega ao Concello de Celanova por unha cantidade de 25.000 euros para gastos e mantemento da Escola Municipal Infantil deste concello, unha escola moi necesaria onde existen máis de 40 plazas para cubrir a necesidade de conciliación para as familias deste concello. E xa para rematar, no apartado de cooperación, temos a concesión de achegas aos concellos adheridos ao convenio para a creación de implantación dos GES por un importe total de 405.046 euros. Ao abeiro deste dito convenio constituíronse e están en funcionamento nesta provincia de Ourense os GES de Agudiña, Ribadavia, Laza, Avión, o Barco de Valdeorras, Castro Caldelas, Lobios, Muiños e o Pereiro de Aguiar. De conformidade tamén co previsto no convenio realizado, os municipios afectados terán que achegar o importe correspondente para o financiamento do funcionamento de ditos grupos. No obstante, xa nos orzamentos tamén previstos neste ano 2018 por parte da Deputación de Ourense, estableceuse unha dotación orzamentaria para financiar ditas achegas municipais, liberando, polo tanto, o custe aos concellos polos importes que agora lles indico. Agudiña, 52.885, Laza, 26.442,50, Avión, 39.662,04, Ribadavia, 44.068,94, o Barco de Valdeorras, 52.885, Castro Caldelas, 52.885, Lobios, 44.068,94, Muiños, 39.662,04 e o Pereiro de Aguiar con 52.885
Estas achegas nos parecen que son moi importantes, xa que os GES, os grupos de emergencia supramunicipal, funcionan as 24 horas, os 365 días do ano, están á disponibilidade de todos os veciños para calquera emerxencia social que poida existir e tamén para o apoio aos distintos servicios de emerxencia xa existentes a nivel provincial, autonómico e estatal. Polo tanto, ata aquí os asuntos que tratamos hoxe na Xunta de Goberno, máis de 570.000 euros necesarios e importantes para o conxunto de toda a nosa provincia. Estou ao seu dispor, se teñen algunha dúbida ou algunha pregunta sobre algún dos temas, e se non, pois dou por concluída esta rolda de prensa. Moitísimas gracias.